Galicia, Asturias, Castela y León, únense para exigir yo gobierno que impulse o corredor atlántico noroeste, una infraestructura fundamental para o transporte de mercadorías entre España y el resto de Europa. Los tres presidentes autonómicos, dos do Partido Popular y un socialista, asignaron una declaración institucional con esta demanda. Piden una planificación detallada y datas concretas para infraestructura. Muy buenas tardes. Coincidiendo con la celebración do foro, el Gobierno confirmó o nomeamento do comisionado pro corredor atlántico. Un nomeamento que el presidente Rueda considera o primero logro precisamente lois deste cumio. O que queren agora Rueda, Barbón e Mañueco é que haxa tamén un plan director que detalle en forma e tempo investimentos para o noroeste similares aos que se fan no corredor mediterráneo para que eses 7.900 millóns de euros necesarios para o corredor do noroeste sexan realidade no ano 2040 e así o noroeste da península multiplique por 3 o transporte de mercadorías por ferrocarril. Celebro muchísimo y felicito al Gobierno de España por haber tomado la decisión de nombrar un comisionado. Era una de las peticiones de esta cumbre y, por lo tanto, puedo decir que esta cumbre ya ha logrado el primero de sus objetivos. A economía española resiste. No ano 2022 medrou un 5,5%, máis do previsto. É a mesma taxa coa que pechou o 2021. Ainda así, os datos provisionais do INE constatan a desaceleración. No último trimestre quecemos só dúas décimas con respecto ao anterior. Baixaron o consumo dos fogares e o investimento das empresas. Pero estas caídas víronse compensadas polas exportacións, que salvan o balance. Hoxe transcenderon novas imaxes do ataque de Alxeciras. Mostran como o sacristán foxe do agresor que finalmente o alcanza e o mata a machadazos e que despois queda na rúa berrando e coa arma en alto. Está previsto que declare o luns ante o xuiz da Audiencia Nacional que vencello detido co xihadismo salafista. O que xa acudiu a Audiencia Nacional foi o acusado de enviar varias cartas bomba en novembro. O xuiz decretou prisión provisional e sen fianza pro detido. Un xubilado de Burgos que supostamente mandou os sobres con explosivos ás embaixadas de Ucraína e Estados Unidos e ao presidente do goberno. A Fiscalía atribuílle 6 delitos de terrorismo. Os tres investigados polo asasinato en 2018 dun cidadán portugués cuxo corpo apareceu nun pozo do Porriño foron trasladados esta mañá ao escenario do crime. A primeira hora chegaban á nave onde supostamente se reuniron co falecido o día que o mataron. Despois, facéndose pasar por policías, convenceríano para subir a un furgón e leválo ao terreo onde finalmente apareceu o cadáver. E continúan os traballos para restituir o tráfico ferroviario en Lalín tras descarrilar un tren este martes. Un guindastre de grandes dimensións está na zona para retirar a locomotora e os dous vagóns que envorcaron debido a un desprendemento de terra. Unha vez liberada a vía, vanse reparar e revisar uns 200 metros da infraestructura danada. Por certo, que a reparación dos trens de Galicia se vai axilizar porque Renfe reforza o taller que ten en Redondela. Nel vanse reparar os 12 trens Avant e media distancia que circulan na nosa comunidade que antes tiñan que ser revisados en Madrid. Neste taller revísanse dende os eixes ata a electrónica ou o confort do habitáculo. En definitiva, o obxectivo é garantir a máxima seguridade. Supón unha descentralización das cargas de traballo de alta velocidade o que significa un incremento de actividade no territorio galego. Houbo que agardar pola falta de neve, pero hoxe por fin abriu as súas portas. Así estaba esta mañá a estación de montaña de Manzaneda. A forte nevada do xoves e as boas condicións de humidade permitiron a apertura das instalacións con case 2 km de pistas de esquí habilitadas. E foron moitos os que quixeron achegarse para gozar da neve nesta primeira xornada. En as próximas horas a cota de neve vai se manter ao redor dos 900.000 metros. Chegarán moi poucos chubascos ás montañas, iso sí. As temperaturas seguen baixas en toda Galicia e o vento do nordés vai potenciar a sensación de frío. Venres 27 de xaneiro, comezamos.